O pabillón de deportes de Amoeiro acolleu este sábado un campeonato de técnica infantil en taekwondo. Durante este torneo, un nutrido grupo de pupilos do Ximnasio Olimpia, entidade que leva anos recolectando éxitos nesta disciplina, amosaron os seus avances no tapiz. O seu mestre e propietario do ximnasio, José Manuel Soto, recibiu tamén unha homenaxe sorpresa durante esta competición, pola súa dedicación e esforzo no deporte. O alcalde de Amoeiro, José Luis González, colaborou nesta homenaxe e fixo entrega dunha placa. Os seus compañeiros e alumnos tamén lle quixeron entregar un agasallo. Nada, isto surxiu un día que estábamos nunha entrega de cinturóns e empezamos a falar entre nós, oye, había que organizar un día e darlle unha sorpresa ao maestro Soto. E nada, empezamos pouco a pouco e xa vedes, todo o mundo se anotou a primeira chamada e este é o resultado. A Soto xa che garantizeu que era unha das ilusións da súa vida. Eu sempre que fun con el por aí aos campeonatos e a algún seminario sempre me comentaba o mismo. Oye, algún día habría que xuntar os cinturóns negros e tal. Pois aquí estamos. E o mellor de todo é que todo o mundo respondeu de maravilla. Pois fai como 25 anos que un bo día me decidín a meter no gimnasio e a partir de aí, pois desde sempre. Entrenei con el hasta chegar á categoría que collín agora. Algúns dos alí presentes, cinturón negro a día de hoxe, coñeceron a Soto moi pequenos cando se adentraron nesta disciplina. Unha gran maioría dos seus alumnos ao longo de máis de 20 anos deronse cita para esta merecida homenaxe por unha longa carreira como mestre. Pois a Soto coñecino de pequeniño cando empecé fun ao ximnasio a aprender a nadar con moitos dos rapaces de Carballiño. Eu vin a actividade que a verdade non sabía que había ni nada, cando vin gustoume e metíme ali con 7 anos xa. E dende os 7 anos ata hoxe que teño 34, non faltei ali ningún ano, vamos, todos os anos entrenando, taekwondo, espada como outro día que podes ter ver, e entonces ao final é como un pai para todos nós. Este, pois, bueno, foi unha homenaxe a toda a súa vida como mestre. Chamamos, como aquí, como podedes ver, hai alumnos desde os principios que eu era pequeniño cando eles se entrenaban. Eran xa rapaces de 30, da edad que teño ahora, 30 e pico, eu tiña 7, 8 anos, e aquí estamos todos xuntos, que iso foi o complicado, porque chamar a moita xente, contactar por teléfono, e ao final conseguimos xuntar, non todos, pero, bueno, unha gran cantidade. O homenaxeado non esperaba esta sorpresa e amosouse moi emocionado con este agasallo. A este día acudiron todos, a súa familia e os seus alumnos dende o ano 87, aos que dedicou e dedica a súa vida. Botando a vista atrás a unha traxectoria, síntese orgulloso de todo o traballo feito. Noraboa tamén da nosa parte. De ninguna maneira, nada. Simplemente Moncho mandaba insistindo, hai que acabar a unha, dándome seguido caña, dixe, que cousa máis rara, tanta presión, pero non me esperaba, non, porque aparte xa digo, xa dixen antes, os meus alumnos porque loito sempre é como un pintor, o seu arte, os seus cuadros, eles son a miña vida, e para máis topalos aquí, unha gran parte deles, xa digo, moitos desde o ano 87, os meus fillos, a todos aquí xuntos foi unha alegría indescriptible, de verdade que sí. Xa te digo, moi ben, eu sei que dou moito, pero tamén recibo, sei que son moi querido, que eles apreciame moito, porque tamén eu nunca escatimei en esforzos, o sea, sempre entrenamos a tope, xa dixen salidas, entrenamos sábados, domingos, nunca puñamos problemas, nunca hubo problemas entre nós, entón, claro, agora sempre notase que sempre que poden facer calquer cousa, por min sei que van a facer, non? Xa estou lle dando clases, estes rapaces que estaban aquí empezaron con 6 anos, estou dando aos fillos, xa fai anos. Estes que ves aquí cinturones, a maior parte deles empezaron con 6 e 7 anos. Cando tiño o TEBEC, logo Olimpia, pero empezaron esa edad. Entón, claro, é unha satisfacción moi grande, que realmente non se pode explicar con palabras. Bueno, ahora ao final da miña trayectoria, se digo, levan moitos anos, pois volto a vista atrás e digo, joder, estou contento, orgulloso do traballo ben feito,
porque non é só a parte técnica, a parte deportiva, senón a parte da mente, a parte psicolóxica, porque sabedes que a xente é excepcional, igual que os pequenos. Traballamos non só para preparar a xente nas artes marciales no taekwondo, o meu lema é traballo para preparar os rapaces para a vida, para que teñan unha vida agradable, que non teñan o mínimo de barreras e que sigan o do, que en taekwondo é o do, é o bo camiño. Ese é o meu obxectivo principal.